Localizado no Carreiro en Aguiño o cadáver do percebeiro desaparecido onte en Ribeira. A vítima é un veciño da parroquia de Carreira de 52 anos. Apareceu esta mañá pasadas as 10:30. Que tal, saudos? A vítima presentaba un forte golpe na cabeza polo que semella que puido sufrir unha caída. De contado, estamos en Ribeira. Antes imos cos titulares. En liberdade, a espera de comparecer no xulgado presunto responsable do sinistro de tráfico rexistrado na P9 en Barro. Unha muller faleceu e un home resultou ferido grave. José Antonio Pérez é o novo presidente da Federación Galega de Confrarías. O ribeirense impúxose nas urnas o patrón maior da illa, Juan José Rial. Vila García asegura que o cambio de emprazamento do torneo Arousa Fútbol 7 non está na súa man. Rabella di que será a organización do evento deportivo a que decida se ao final marcha para Sanxenxo. Rías Baixas volve demostrar que os seus viños son moito máis que viños do ano. Un total de 60 marcas da denominación de orixe foron recoñecidas na 7ª edición da Cata das Anadas. Para os grandes éxitos da pasada temporada, o Club de Natación de Boiro competirá en solitario. Ata o momento estaba fusionado co de Ribeira. Ao redor das 10:30 desta mañá aparecía no Carreiro o corpo sen vida de Manuel Pérez Outeiral. O home veciño de Carreira de 52 anos sairá a pescar pola zona o domingo pola tarde. Dende a noite do domingo, un intenso operativo buscaba por mar, terra e aire a Manuel Pérez Outeiral. O home veciño de Carreira de 52 anos sairá a recoller percebe como adoitaba facer. O decatarse da tardanza, os familiares deron a voz de alarma. Tiña que vir comer, non apareceu para comer ni nada, entón xa supoñíamos que algo lle fuera haber pasado, porque saleu con vestido para mariscar. Non vir de volta, pois, Inicialmente os seus achegados informaron de que puidera ter desaparecido na zona de Couso, polo que o operativo de busca centrouse no litoral entre este punto e Corrubedo. Finalmente, ao redor das 10:30 desta mañá, aparecía o corpo sen vida na zona do Carreiro en Aguiño. Xunto a él unha táboa, os percebes e material para a súa extracción, o que fai supoñer que foi nesta zona na que saiu a traballar e non en Couso como se creou nun primeiro momento. Sobre as 9:20 así saleu pesca cando lle deron aviso, e debeu estar voando cerca hasta as 12 da noite, ou sí, 12 algo. Claro, estaba en unha zona distinta a que en principio dicían. En principio era Couso, pero como Marca andaba, comentámoslo co irmán, el sempre levaba unha bicicleta e non levou bicicleta, entón o normal era un sitio máis corto. Optamos por onde está a depuradora, a esa depuradora que agora está en ruínas, ou o Carreiro, e apareceu no Carreiro. Foron 3 veciños de Aguiño que paseaban pola zona os que avistaron o cadáver, dando aviso de inmediato aos servizos de emerxencia. Foi por 3 persoas de Aguiño que iban a dar unha volta, suelen dar unha volta, algún vai á seca, pero bueno, estaban dando unha volta por ali e toparon. E foi cando chamaron. A partir de aí despregouse un amplo dispositivo na zona ata que puideron recuperar o corpo, que foi trasladado pola lancha de salvamento ata Ribeira. Ata aquí, ata o porto de Ribeira, desprazaron o cadáver do home desaparecido que foi achado ao redor das 10:30 da mañá na zona do Carreiro en Aguiño. O cadáver foi trasladado ao Instituto de Medicina Legal en Santiago para realizar a autopsia. Segundo as lesións que presentaba, semella que o home puido sufrir unha caída, posto que tiña un forte golpe na cara. E continúa a investigación para identificar o cadáver atopado na praia de Raíros, no Grove. A vítima é un home de entre 50 e 60 anos. Todo apunta a que o varón afogou, aínda que polo de agora se descoñecen os resultados da autopsia. O cadáver atopado na praia de Raíros, no Grove, segue sen identificar. A Garda Civil continúa as súas investigacións para tentar poñerlle nome e apelidos á vítima. Trátase dun home de entre 50 e 60 anos. O seu corpo foi localizado na mañá do pasado sábado. Foi un veciño da zona que paseaba pola beira do mar o que atopou o cadáver tendido na area. No momento do achado, a vítima estaba vestida con roupa de rúa. Mantiña os pantalóns e os zapatos, aínda que perdera xa a parte de arriba. Polo de agora, tampouco se fixeron públicos os resultados da súa autopsia. Así as cousas, todo parece indicar que o varón faleceu afogado. O corpo non amosaba signos de violencia. Os golpes que presentaba o seu cadáver serían o resultado de ter batido contra as rochas. Ademais, segundo o estado no que se atopaba o cadáver, a vítima podería levar morta ao redor dunha semana. Algunhas informacións apuntan a que a vítima é un cidadán de orixe portugués. Sei que esa é a principal liña de investigación da Garda Civil porque o cadáver non portaba documentación, só obxetos de procedencia lusa. Con todo, non se descarta ningún
ningunha outra opción. O que si quedou descartado xa foi a relación entre este achado e o dispositivo levado a cabo o pasado venres a última hora da tarde na zona da Lanzada. Neste caso tratouse dunha falsa alarma por mor dun suposto surfista en apuros na auga que mesmo obrigou a mobilizar o helicóptero Pescaún da Xunta. E quedou en liberdade a espera de comparecer no xulgado presunto responsable do fatal sinistro de tráfico rexistrado nesta pasada fin de semana na P9 á altura de Barro. Un condutor bébado chocou contra outro vehículo matando a muller que viaxaba no asento do copiloto. O suposto causante do accidente cuadriplicaba a taxa de alcolemia. O suposto causante do accidente se lle atribúe un delito de homicidio por imprudencia grave e outro contra a seguridade viaria. Ademais, xa se lle retirou o carné de conducir e se inmobilizou o seu vehículo. Despois de estar retido durante horas nos calabozos da Comandancia da Garda Civil de Pontevedra, foi posto en liberdade pendente de pasar a disposición xudicial nos xulgados de Caldas. Trátase dun varón duns 27 anos veciño da cidade de Pontevedra. Supostamente é o causante do sinistro no que unha muller perdeu a vida e outro home quedou ferido de gravidade. O presunto responsable dos feitos cuadriplicaba a taxa de alcohol permitida, de 1,02 no primeiro test que se lle practicou e 1,01 no segundo. A taxa máxima permitida para conducir é de 0,25. Os feitos tiveron lugar na noite do pasado sábado. Ocorreu na autoestrada do Atlántico en Barro. O vehículo no que viaxaban as víctimas accedía a P9 dende o nó de Curro e foi alcanzado por detrás por outro turismo. Segundo os servizos de emerxencia, o golpe foi brutal. O primeiro dos vehículos deu varias voltas de campa, chocou contra sinais da estrada e acabou saindo da vía. O menor de 12 anos que viaxaba na parte de atrás do coche puido sair polo seu propio pé. Os seus pais tiveron que ser escarcerados. A nai morreu a consecuencia do impacto. Tiña 52 anos, era de orixe italiana, pero residía no concello de Tui. O pai, de 43 anos, resultou ferido grave e foi trasladado ao Hospital Domínguez de Pontevedra. José Antonio Pérez, elixido novo presidente da Federación Galega de Confrarías. O patrón maior de Ribeira asume o cargo con incertidume ante os numerosos retos que afronta o sector pesqueiro. Acompañaron nesta nova etapa Ruperto Costa de Cambados e Jacobo Balseiro de San Cibrao como vicepresidentes primeiro e segundo. A Xunta Xeral da Federación Galega de Confrarías de Pescadores reuniuse este sábado para elixir o seu novo presidente. José Antonio Pérez, patrón maior de Ribeira, obtivo o respaldo maioritario dos pósitos nunha votación moi axustada fronte a outro candidato, o patrón maior da illa, Juan José Rial. No, as eleccións foron ben, presentámonos dous compañeros moi conocidos, vámonos moi ben todos, pero bueno, pois que cada un vai cas súas ideas, eu vou cas miñas e ao final estamos todos xuntos, non? Eles están na ejecutiva da Federación Galega. Entre todos xuntos, pois a ver, somos capaces de asumir os retos que se nos presentan por diante, non? Pérez Sieira asumirá o cargo durante os próximos 4 anos, con importantes retos de futuro. Os máis inmediatos pasan por conseguir un mellor reparto dos TAC, a flexibilización na prohibición dos descartes ou a equiparación do coeficiente redutor que na actualidade prexudica aos profesionais de baixura. O primeiro xa é retomar o tema dos descartes, que se nos presenta moi preocupantes para todo o sector de Galicia, mas de todas as partes, e despois o sistema de taxa cuotas, non? Hai outras pequenas cousas, como a mirar tamén, baixar un pouquinho as taxas tamén, porque temos por o tema da taxa de faros, tema de botequins, e temos que parecen insignificantes, pero somos moitos mariñeiros que estamos pasando moi mal e hai que baixar eso, non? Outro problema moi grande tamén é o coeficiente redutor. Además que para a baixura non é o mismo que o que cotiza igual que o que está por altura, o que está na Mercanto. Creemos que un mariñeiro de aquí, do que traballa na baixura, pois tamén sufre moito ao largo dos anos, mollada a pincar, e moitos traballiños, e queremos que debe ser equiparable, ao menos subilo un pouquiño, non? Ata este martes está aberto o prazo para a presentación de recursos que deberán estar resoltos o día 3 de decembro. Unha vez a elección sexa definitiva, o novo presidente tomará posesión do cargo o 5 de decembro. O patrón maior de Cambados, Ruperto Costa, exercerá como vicepresidente primeiro, mentres que o vicepatrón da Confraría de San Cibrao, Jacobo Balseiro, exercerá de vicepresidente segundo. Ainda no mar, comisadas 2 toneladas de peixe marisco na ría da Arousa nas últimas 2 semanas no que vai de campaña da Centola. O Servizo de Gardacostas da Xunta fíxose tamén con 129 aparellos e máis de 12 kilómetros de artes de malle, sobre todo miños. O operativo máis destacado, levado a cabo para a Consellería do Mar, tivo lugar en Ribeira, preto de Sagres. Nesta operación foron recuperados máis de 700 kilos de centola capturada de xeito ilegal. No conxunto das rías das provincias da Coruña e Pontevedra, onde está en marcha a campaña
campaña da centola comisáronse case 5.000 kilos de peixe, marisco e cefalópodos, 400 útiles de pesca, un vehículo e 17.000 metros de redes de enmalle. Coincidindo coa apertura da veda centoleira, a Consellería do Mar intensificou a vixilancia por terra, mar e aire. Ese reforzo sumouse aos operativos habituais na loita contra o furtivismo. Seguimos con máis actualidade. O Concello de Vilagarcía asegura que o cambio de emprazamento do torneo Arousa Fútbol 7 xa non está na súa man. Rabella di que será a organización do evento deportivo a que decida se o final marcha para Sanxenxo ou se mantén en Vilagarcía, como nos últimos 20 anos. Rabella lamenta a posibilidade de que o Arousa Fútbol 7 poida abandonar Vilagarcía, aínda que sinalan que en ningún caso van a participar nunha poxa con outro concello pola permanencia da competición internacional alevín en Vilagarcía. Bueno, nos lamentamos que se vaya para outro concello veciño, non vamos a entrar en ninguna puxa ni ninguna disputa con un concello veciño. Lamentamos moitísimo que se vaya, como que calquera outro evento que se vaya de Vilagarcía, que son moitos cos que colaboramos e facemos directamente desde a Fundación de Deportes. Segundo Miro Serén, dende o Concello aumentouse a achega económica a este evento como a outros que se celebran na vila. Ademais, sinala que todos os recursos do Concello de Vilagarcía estiveron a súa disposición na pasada edición. O ano pasado, que puxemos a súa disposición de todos os servicios que demandaban do Concello de Vilagarcía, ademais como capital humano que houbo. Creo que foi un escenario magnífico o Manuel Jiménez, con unhas gradas supletorias de Fesdega, en fin, colaboramos de forma moi amplia, como facemos con todos, e como dixen antes, pois é unha mágoa que se marchen de Vilagarcía, pero bueno, tamén lamentamos que a oposición faga política destas. Miro Serén lamenta que a oposición faga política de cuestións como esta e fai unha pregunta ao aire. Por certo, gustaríame saber quen é a terceira persoa que fai de intermediario para que haxa unha reunión nas dependencias da Xunta de Galicia aquí en Pontevedra para establecer esta compraventa do torneo co Concello de Sanxenxo. En calqueira dos casos, dende o Concello afirman que a pelota está no tellado da organización, aínda que recoñecen que sería unha mágoa que abandonase Vilagarcía despois da traxectoria do evento deportivo na vila. Bueno, pois o debate sobre a permanencia do torneo deportivo de ámbito internacional en Vilagarcía está servido. Algúns grupos da oposición xa fixeron público o seu malestar por esta situación e sinalan como é o caso do líder dos populares vilagarciáns, que non acaban de crer que a posible marcha do torneo se deba só a unha cuestión económica. Por supuesto, o sea, lleva más de dos décadas haciéndose en Vilagarcía. Y eso es señal de que tienen todo en Vilagarcía para que se siga haciendo. Lo que hay que hacer es tratarlos bien, escucharlos, atender a sus demandas e intentar cumplir en todas las que se puedan, pero ellos, a mí me reuní varias veces con ellos en estas últimas semanas y en ningún momento me plantearon que fuese un tema económico. Es un tema que tienen un problema con el Concello, pues que se sienten maltratados, que se sienten poco apoyados, y que entonces pues se han llegado a plantear marchas de Vilagarcía. Sorprendido e preocupado, así dixo sentirse Alfonso Gallego esta mañá debido a importante promoción a nivel nacional que se fai da vila a través do torreo. Recorda o popular que mesmo el afirmou non é a primeira vez que un evento deportivo importante abandona o municipio, como foi o caso do World Padel Tour. Partido Popular, Somos Maioría e Esquerda Unida comparten a mesma visión sobre as explicacións de Rabella acerca deste asunto. Segundo Gaspar González de Somos, 65.000 euros non é a cantidade que lle pide a organización a Vilagarcía, senón a que debería pagar Sanxenxo se quere que o torneo se celebre ali. Unha cantidade que este atribúe o custo de cambiar o emprazamento e a logística que suporía ese cambio de localización. Segundo Suso López, de Esquerda Unida, o desencontro prodúcese porque dende Rabella non se lle dan facilidades á organización do evento. Os tres partidos coinciden na proxección internacional que o torneo de fútbol alevín lle dá a Vilagarcía e insisten en que a fase final debería regresar á Lomba en caso de que o evento se celebre finalmente na capital arousá.
Continúa o xizo contra Sito Miñanco por un suposto delito de branqueo de capitais. Na vista de hoxe, un dos peritos fixo público un informe no que conclúe que o patrimonio que teñen a exmuller e a filla do Cambadés, ambas tamén acusadas nesta causa, é coherente cos ingresos legais e declarados. Entre outras cousas, o perito apunta que non é capaz de identificar o desfase que se recolle nos informes elaborados pola Axencia Tributaria que falan dun posible desfase patrimonial entre ingresos e patrimonio da inmobiliaria San Saturnino. Deste xeito, o perito contradía as teses da Fiscalía que cree que unha parte do patrimonio provén do narcotráfico. Na práctica, o xuízo contra Miñanco e parte da súa familia rematou xa, quedan as conclusións e os informes finais das partes. Esa sesión final vaise celebrar o vindeiro venres. No auditorio de Vilanova será unha realidade en 4 meses. As obras sei que avanzan a bo ritmo e que por fin se superaron as dificultades. A actuación tivo unha difícil e polémica tramitación. O Concello retomou os traballos no pasado mes de setembro despois de meses de parálise por mor dun problema cos acopios de material da empresa anterior, a que a Deputación de Pontevedra lle acabou retirando a obra. O proxecto arrancou, como saben, hai 4 anos. A idea basease na transformación da Casa da Cultura do Esteiro para convertela nun auditorio. O proxecto inicial marcaba o 2016 como límite para o remate das obras, pero contratempos e unha polémica parálise de por medio levaron ao inevitable retraso do proxecto, que agora en principio será unha realidade a comezos do 2019. O futuro carril bici de Vilagarcía vai custar 700.000 euros. A senda para ciclistas unirá a zona do ramal con carril. Medirá máis dun quilómetro e terá un ancho total duns 3 metros. Así se recolle no anteproxecto que o Concello de Vilagarcía remitiu a Costas. Agora, a entidade estatal terá que autorizar a concesión dos terreos sobre os que se vai crear a infraestructura. O carril bici vai discorrer de xeito paralelo ao paseo marítimo. Ademais da construción do vial, está prevista a plantación de árbores e a instalación de bancos ao longo de todo o carril. Agora, Rabella agarda que a resposta de Costa sexa positiva para poder continuar coas diferentes fases do proxecto, entre elas a procura de liñas de financiamento para poder levar a cabo a obra. Seguimos con máis cousas. Rías Baixas volve demostrar que os seus viños son moito máis que viños do ano. Un total de 60 marcas da denominación de orixe foron recoñecidas na Cata das Anadas, que este ano celebrou a súa 7ª edición. A denominación de orixe Rías Baixas continúa reafirmando a súa calidade. Ata 60 marcas de 33 adegas deste selo foron recoñecidas na 7ª edición da Cata das Anadas, unha cita bienal na que os viños demostran que son moito máis que viños do ano. Yo recuerdo hace algunos años en los que cuando llegaban las Navidades ya la gente dejaba de buscar el vino del año pasado para quedarse a la espera de que se embotellase el vino nuevo. Y ahora mismo ya la gente va entendiendo que no solamente no pasa nada por beberse el vino del año anterior, sino que muchas veces a partir de ahora es cuando el vino algunos vinos empiezan a estar en su momento óptimo de consumo. A cata desenvolveuse en Madrid, pero a entrega de premios foi o pasado venres no Castelo de Soutomaior. 7 viños foron distinguidos co diploma de Gran Colleita de Ouro, 40 obtiveron a colleita de ouro e 13 levaron o colleita de prata. Unha calidade que xa recoñecen os profesionais e que traballan agora para conquistar os consumidores. Eso es una cosa que nos ha costado convencer al mercado, pero todavía tenemos mucho más que recorrer, es decir, que estamos demostrando que hay vinos de 2, 3, 4 o 10 o de 10 años que no tienen nada que envidiar a los vinos jóvenes, son vinos con un concepto distinto, pero capaces de dar mucho más placer, porque tienen sensaciones mucho más complejas, de más madurez, de una evolución maravillosa. Esta Cata das Anadas é un evento marcado nesta promoción dos caldos. O seu obxectivo é demostrar as posibilidades de garda dos viños da DO, así como o potencial enolóxico das variedades amparadas por Rías Baixas, algo que xa recoñecen dende as administracións. Cando todos pensábamos que o viño albariño, que era un viño xoven, que solo agardaba, solo se mantiña durante un ano, quedamos impresionados catando viños do 2010, 2011, 2012, que teñen unha calidade impresionante para... Eu como representando a Diputación, pois é un orgullo estar aquí nesta
nesta cata de añadas anteriores, totalmente sorprendido. Que o viño Rías Baixas non é un viño exclusivamente para consumir no ano, senón que evoluciona favorablemente co paso dos anos, podemos encontrar grandes e agradables sorpresas cando abrimos unha botella que ten 3, 4 ou 5 anos. E iso que se trata de poñer en valor. Na edición deste ano, os catadores valoraron 75 referencias de 36 adegas, máis concretamente 20 mostras de 2016 e outras tantas de 2015, 8 de 2014, 6 de 2013, de 2012, 3 de 2011, 5 de 2010, unha de 2009, 3 de 2007 e outras 3 de 2006. E a adega cambadesa Albamar proclamouse mellor adega galega nos premios Magnum. O Instituto Galego do Viño decidiu premiar o seu traballo co galardón nesta categoría porque, segundo explicou o xurado, xoga nas grandes ligas internacionais e que este galardón entregase ás adegas para destacar a calidade do conxunto da súa produción. Este foi o único dos premios Magnum que quedou na nosa contorna. De feito, o Concello de Cambados perdeu ante a adega Algueira o galardón como mellor iniciativa de enoturismo e a proposta da Concellería de Cultura Cambadesa do Videafest tampouco foi quen de vencer na categoría de mellor labor de difusión do viño galego. Neste caso, o premio foi para Volando Boi, o programa de Jesús Calleja. A entrega de premios desenvolveuse no marco da Feira de Viño Independente Castés. Máis cousas, máis dun cento de persoas participaron na cuarta edición da andaina contra a violencia de xénero celebrada este domingo en Lousame. A alcaldesa Teresa Villaverde e a concelleira de Igualdade Silvia Agrafojo sumáronse tamén ao percorrido. Ataviados cun chaleco reflectante con mensaxe Lousame contra a violencia, os participantes realizaron a ruta por camiños singulares e emblemáticos elementos patrimoniais do municipio, como os muiños de Maxide. Ao rematar o percorrido de 8 km celebrouse unha chocolatada no Polideportivo Municipal para repoñer forzas. Dende xaneiro, o Centro de Información á Muller de Vilagarcía realizou 1.278 intervencións que se relacionan cun total de 389 persoas usuarias. A ampla maioría son mulleres que acoden para recibir asesoramento xurídico. O perfil das usuarias é o de mulleres de entre 25 e 54 anos coa educación obrigatoria, a maioría divorciadas ou en trámites, con fillos ou persoas dependentes ao seu cargo e desempregadas. A Corporación Municipal de Noia debaterá mañá a adhesión do Concello á Axencia de Protección da Legalidade Urbanística. Mediante este acordo, o Concello delegará na Axencia as competencias de inspección, supervisión, sanción e restablecemento da legalidade urbanística nas obras e usos do solo que non se axusten a dereito. O Concello de Cambados manterá mañá unha reunión coa subdelegada do Goberno en Pontevedra para analizar a situación tras a vaga de roubos que sofre a vila. O Goberno local podería tamén plantexar o restablecemento das patrullas nocturnas da policía, que se eliminaron hai meses por falta de persoal. Unha opción que se plantexa é cubrir este horario con horas extra. O Consello Municipal de Educación de Rianxo dou conta da reserva dunha partida de 100.000 euros para o plan de obras nos colexios en 2019. O obxectivo é solicitar á Consellería un convenio para o cofinanciamento das actuacións previstas. Destacan, entre outras, a reforma do patio cuberto do Brea Segade en Taragoña, que será subvencionada pola Deputación da Coruña. O cuarto desfile de moda organizado pola Asociación de Comerciantes Cambados Zona Centro foi un éxito de público. A cita na que participaron 21 comercios do municipio encheu o Salón José Peña. Na pasarela deixaron saber unha ampla variedade de roupa e complementos e entre cada pase de modelos houbo actuacións de baile infantil e xuvenil. O Club de Natación Boiro empeza a voar en solitario. Tras varias tempadas fusionado co Club Ribeirense, este ano vai competir de xeito independente. Os resultados do último ano avalan a traxectoria do equipo boirense. Na actualidade, o Club Natación Boiro conta con 65 licenzas federativas en diferentes categorías. Na de promesas pode presumir do título de subcampións galegos, 9º posto autonómico en Benxamíns e un campeón galego en Alevíns. Bos resultados, o ano pasado, por exemplo, tuvemos un campeón galego, tanto no 100 braza que sacou a medalla de bronce e subcampeón con medalla de prata no 200 braza, que se chama Manu Pérez, vale? Os anos anteriores tamén tivemos representación en algún campeonato de España, Alevín, como por exemplo con Hugo Herbón, que foi campeón galego en 2 probas, 2 estilos e 100 a espalda. Comentar eso, que
que temos representación en varias competicións, tanto a nivel autonómico como a nivel estatal. A actual tempada pinta igual de optimista que atado agora, posto que na primeira xornada da Liga de Alevíns disputada a pasada fin de semana, varios nadadores acadaron marcas mínimas para acceder ao campeonato galego. Entre os principais retos de futuro do club destaca a creación dunha sección de triatlón na que xa están a traballar. O alcalde quixo agradecer a implicación do club e, sobre todo, dos deportistas e das súas familias que contribúen aos éxitos deportivos de Boiro. Xoan Xosé Dieste anunciou ademais as actuacións que se van a cometer na piscina municipal, na que non se puido obrar en 10 anos polo conflito xudicial coa construtora. Obligalos a cumplir a garantía decenal por os seus desperfectos, polo cual conseguimos 100.000 euros para reparar todas as instalacións. Houve que arreglar o pasillo de arriba, houve que arreglar o pasillo dos vestuarios tamén, houve que arreglar vestuarios, incluso fixemos un vestuario accesible a maiores. E, bueno, seguimos este tellado que é andaluz, pois sigue nos dando problemas. Entón vamos a reformar agora tamén o que é o tellado porque hai encima do vaso, porque, claro, os lucernarios son moi bonitos, pero facer lucernarios e que non metan agua parece ser que en este país non sabe facer nadie. Entón vamos cambiar eses lucernarios agora que pasaron eses 10 anos e o vamos a reformar. Vamos a reformar tamén o tellado do alero. Esta actuación suporá un investimento de 130.000 euros. Brazilian Jiu-Jitsu é unha arte marcial de orixe xaponés, pero de desenrolo brasileiro, que está moi popularizado nos últimos anos. En Vilagarcía teñen a todo un campeón desta modalidade, tanto en torneos nacionais como internacionais. Cleiton Santos recibiu este luns de mans do edil de Deportes do Concello unha mención especial do consistorio recoñecendo a súa valía nesta variedade de arte marcial. Compromiso, paixón, constancia son algunhas das calidades deste brasileiro afincado en Vilagarcía. Cleiton Santos é subcampeón de Europa na modalidade de Jiu-Jitsu, unha práctica xaponesa con modificacións brasileiras. El Brazilian Jiu-Jitsu é unha modalidade de luta, um deporte que consiste em mobilizações, torsiones, projeções. É um pouco parecido com o judo, só que o judo, ao tirar no joelho, dependendo da caída, se acaba. O Brazilian Jiu-Jitsu continua. E aí vai desenvolvendo em mobilizações, torsiones, estrangulamentos. Non estamos a falarlles dunha práctica moi popular, aínda que hai que recoñecer que é unha das modalidades que máis adeptos está cadando nos últimos anos. Santos traballa con mulleres, homes e nenos de todas as idades dende hai uns meses en Vilagarcía. E na verdade é que a gente está moi responde bem. Há número de gente que começa a responder bem à atividade e nos gusta bastante, incluso mais as mulheres, que também o Brazilian Jiu-Jitsu é utilizado como defensa personal. Dende o Concello de Vilagarcía non dubidaron en recoñecer a labor deste vilagarcián de adopción, como tantos outros, que trae a vila un espectacular palmarés neste deporte. Os últimos títulos são os 3 últimos anos campeão europeu, campeão do Nacional Spanish, que se isso em Valência, campeão de Saragossa, do Open de Saragossa. E nada, e agora em tentar treinar um pouquinho e ver se este ano, aí o Europeu 2019, agora em janeiro, e também o Mundial, que vai ser no mês de agosto em Califórnia. Cleiton non o dubida ao afirmar que o jiu-jitsu e o deporte non son só un divertimento, senón que son o seu modo de vida que dende hai uns meses intenta inculcar con paixón a maiores e pequenos dende cada unha das súas clases. Este ano ten previsto participar na máxima competición mundial que terá lugar en California, así que estaremos moi atentos para ver se este mestre de jiu-jitsu trae a Vilagarcía o tan prezado título mundial. Pausa para a publicidade, falamos dos actos reivindicativos contra a violencia machista na cidade de Pontevedra.